Comezamos moi ben o partido, sacando o balón de atrás, moi boas xogadas, moi boas combinacións, cousas que traballamos, que tamén, aparte, cousas que fan moi ben os xogadores para a súa conta. A partir do minuto 20 creo que perdimos esa identidade, non fomos tan presioantes, eles tamén ven un pasino adiante, perdemos 3 ou 4 balóns bastante tontos sen estar agobiados polo rival. Pouco a pouco creo que metimos non, igualouse o partido, se cadra un pouquillo por encima eles, pero na segunda parte outra vez tivemos ocasións, eles tamén, o xogo foi máis aberto o partido, cosa que por unha parte non me gusta. Recibimos o gol, despois de pensar que estaba todo acabado pola racha que temos, por como se están a desenvolver os partidos nas segundas partes. Podemos remontar, incluso tivemos outra xogada moi clara, creo que foi antes do empate, un gol claro, que non sei por que o árbitro o anula, pero bueno, pues seguimos medrando, un puntiño máis, esperar facelo inda mellor na casa a semana que ven.